presente, aquí estamos un día máis cun novo episodio desta serie dun mes da ciencia contada en galega, rematando xa esta semana, esta cuarta semana, rematando xa, só quedan dúas pílulas informativas a través desta ferramenta do YouTube da miña conta de Instagram para rematar este mes de novembro, mes por excelencia da ciencia en galego, das bibliotecas públicas galegas, escolares, centros de ensino, de promoción, difusión, divulgación da ciencia que se conta, que se escribe, que se lee, que se fala e se divulga en galego, de todas as organizacións, institucións, asociacións, organismos ou entidades que fixeron a Semana da Ciencia, o Día da Ciencia, a Noite Europea dos Investigadores, o Culturgal en Pontevedra, todas esas actividades que tiveron lugar por culpa da pandemia, da situación de crise actual, online, a través dunha pantalla, moitos divulgadores, moitos científicos, difundiron o seu coñecemento, a ciencia que se fai nos laboratorios, cotidiano, día a día, que estamos achegados a moreas, e calquer outra ciencia que podemos contar, xa sabéis, desde aquí, desde esta pequena xaliña, con meu pequeno degrado de area, de xeito moi amador, pero con moita ilusión, moita paixón, propúxenme alo pro comezo do mes, nunha situación complicada, pero aí o propúxen, que de luns a vendres trataría de ir vuestra facendo estas pílulas audiovisuais, aproveitando a ferramenta do YouTube sen estrear a miña conta do Instagram para facer que eses fíos que teño no momento destacado de ciencia contada en galego desde a ligazón da miña conta de Twitter no Linktree con eses fíos resumía as entradas aos artigos máis vistas, máis lidas, máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de visitas, de lectores, comentarios, é que nesta ocasión, neste número 19, ata foi un artigo, unha entrada que tivo inspiración para facer outro artigo, é que foi o meu pequeno graiño de area, de xeito tan amador, para dar pulo apoio a toda esa grande labora deste mes por excelencia da ciencia, que estábamos xa case a rematar, quedan pouquiñas as actividades, as propostas desa difusión, promoción e divulgación da ciencia, das nosas pílulas informativas. Esta de mañá vendres a dunos día 30, agardamos poder rematar ese reto que temos persoal de levar ese top 21 de entradas que levo recollidas neses fíos ata o momento, dende hai 2 anos, deses entradas que estaban escritas en castelano, meu blog, Una bióloga na cocina, que levo escribendo desde 2013. Hoxe esta entrada ou este episodio, capítulo número 19, pois fai referencia a esa entrada que topas en ese posto, 19º dese top 21 de entradas, máis vistas, máis lidas, que forma parte desa sección do blog que tanto gosto de escrever, que é Historia da Ciencia, en este caso, é un artigo moi completo porque xuntamos historia, cun certo toque militar, historia científica e un pouco de historia da industria, sobre todo de parte da industria alimentaria, non? Estaríades preguntando, militar, de onde ven o de militar? Ben, pois ven de que todo comezou grazas a Napoleón Bonaparte, ese grande invasor de Europa, ese militar que invadiu media Europa ata que chegou á guerra de Waterloo, perdeu o seu poder, que a final do século XVIII descubreu que non só tiña baixas ou mermas no seu exército, cando iba invadindo os diferentes países da Europa, polas loitas ou as fregas que había no campo da batalla ou da guerra, senón que tamén era porque non se alimentaban axeitadamente, porque os alimentos non duraban o tempo preciso para chegar a alimentar eses militares, eses exércitos, estragábanse, tiñan contaminacións ou intoxicacións ou toxifeccións, das que falábamos tamén nunha pílula. Entón, Napoleón, pois, fixo un anuncio, como un concurso, no que, pois, dicía a poboación, a calquera cidadán ou cidadá, que propuxera un mecanismo de conservación, sobre todo de froitas e de vegetais,
para mantelos a longo tempo nas mellores condicións, tanto higiénicas, sanitarias como organolépticas, e que quen gañara, pois, doaríaselle ou daríanselle 12.000 francos a cada, que serían 25.000 euros de agora. E o protagonista de toda a entrada, e grazas ao cal xurdiu o fenómeno da esterilización, dai xurdiron as panelas a presión, un método de fexe das latas de conserva que é o método Apert ou apertización, dai outros mecanismos de conservación, xerras e demais, que logo falaremos, sistemas abre fácil e demais, que foi o pasteleiro francés Nicolas Appert, que deseñou unha serie de xerras ou botelliñas de vidro moi grosso, cunha boca bastante aberta, que fechaba cunha cortiza, e para reforzar ese feche engadía uns arames e despois dispoñía un lacre de cera que o tiña dunha candea, non? E despois, unha vez que poñía o alimento, fixaba con toda esta cortiza, os arames e mal o lacre, poñíaos a ferver durante 12 horas. Con isto, que estaba facendo Appert, que logo recoñecería yo anos despois, Louis Pasteur, o pai da microbioloxía, era conseguir esterilizar eses alimentos e que os microorganismos non se desenvolveran ou medraran ou creceran no interior dos envases, e inventou ese método de conservación, a apertización, e con el todo o desenrolo despois que veo despois, gañou por suposto concursos, 12.000 francos que invertiu para construir a súa propia fábrica de conservas e para escribir un libro onde describía este método que el facía para conservar os alimentos nesas botellas de vidro. Sobre todo a nivel de alimentos con contido de froitas ou de vegetais, non? Desgraciadamente, 4 anos despois deste fito na súa vida, a fábrica foi queimada por un dos moitos exércitos que loitou contra Napoleón Bonaparte, invadiu Francia, e Nicolas Appert quedou para a historia como creador deste sistema e da ciencia que veo detrás, pero perdeu o seu diñeiro e acabou nunha situación persoal moi difícil, a unha persoa que lle debemos tanta cousa, non? E foi a través dese descubrimento como logo despois non só se refutou ou se rexeitou a teoría da xeneración espontánea, tanto por Louis Pasteur como por outros científicos, no caso concreto que empregaron tamén esas botellas de vidro foi o caso de Francesco Redi, logo Louis Pasteur a botella que tiña o colo dobrado, daí deixábase ver que os microorganismos medraban polas condicións ambientais. Pasteur agradeceulle a Appert que inventara esa esterilización. Daí xurdiron tamén estudos por parte de Otto von Guernicke do feche ao vacío, que é o que podemos atopar, por exemplo, nos recipientes das xeleas ou das marmeladas. Este é un feche ao vacío. Sabemos que cando lle damos unhas tarpiñas, non? Uns golpiños abaixo, ao abrir oímos un soniño como un toc, entón xa perdeu liberou o gas, liberou o vacío, perdoade, podemoslo abrir. E tamén das principais colaboradoras en todo ese proceso, que eran as panelas a presión ou alas a presión. A primeira delas foi a que inventou o Denis Papin, que tedes un exemplar a vosa disposición na sede da Coruña do Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, o MUNCIT, que o seu sobrinho creou a versión para hospitais, centros de investigación, que son as autoclaves, que son as panelas ou bolas de presión de grandes dimensións, que serven para esterilizar moito material cirúrxico, material de diferente tipo, non? Ainda que Appert conseguiu facer a súa propia fábrica, escribir o seu libro e gañar ese recoñecemento por parte de Nicolas Bonaparte, paralelamente outra persoa, Peter Durand,
logrou patentar un sistema semellante ao de Apple, só que en vez de empregar botellas de vidro, empregaba cilindros de aceiro forxado que fexaba con un sistema de fexe hermético bastante semellante ao que temos hoxe en día, que sería o caso deste. Non vedes que temos aí este fexe, fago aí un pouco de publicidade, de que logo, ainda a día de hoxe, podese facer de xeito manual con unha máquina con dous xiros que dobra dun xeito moi fechado e correcto tanto a tampa como o cilindro de aceiro, non? E que este Peter Dunham vendeu a súa patente logo a outros dous persoeiros que foron Hall e Dokin, que comezaron a industrializar esas primeiras latas de conservas tal e como as coñecemos nos hoxendía. Pero que, por desgraza, empregaban soldaduras de chumbo nese fexe, ainda non estaban desenvoltas a nivel industrial esas máquinas con eses dous roletes que fixaban circularmente ese fexe, e soldábase con chumbo. E iso ocasionou que a tripulación, o propio Sir John Franklin, cando viaxaron nun viaxe de expedición de investigación, levaron esas latas e foron, morreron por intoxicación con ese chumbo. Pasaron moitos anos, casi 64 anos despois, ata que xa empregaron ese aceiro inoxidable, recubrimentos de aluminio e outros materiais para evitar esas intoxicacións, e, ainda que vos pareza que non, foi durante 64 anos, aínda cando estaba desenvolvendo esas primeiras latas de conserva, cando se comezou a deseñou esta ferramenta importantísima para este tipo de latas que non teñen o abre fácil que coñecemos nós, ou o abre sinxelo que diría eu, que este, que apareceu moitísimo máis tarde, no 1975. E que aquí non teño, pero que isto tamén deu lugar todo ese traballo do Apple a ese tipo de sistemas de xerras de conservación de alimentos, que son as xerras ou tarros Mason ou xerras ou tarros Mec. Os Mason son os que teñen, seguro que eu tive na casa, e seguro que algún de vos tamén o tivo, de vidro, que teñen uns arames e unha xunta de goma que fecha hermeticamente o tarriño. Os de Mec son como estes que agora están tan de moda para beber coa palliña, cunha tapiña de oxalata que fecha en rosca, non? E que deron lugar a todo ese sistema, esa imaxe de maisí que comezou cun pasteleiro francés e cunha un orixe militar para alimentar correctamente a eses militares que loitaron no Waterloo. E ata aquí remataría o vídeo por hoxe, agardo-vos no seguinte, que xa será case o derradeiro por este ano. Moitas gracias por chegar ata aquí, vemos no seguinte, de calor.